foron moitos anos nos que Don Elimpio impartiu aulas en Bea. Empezou naquel fermento, ali no Souto, naquel fermento, naquela escoliña unitaria, logo ensanchouno un pouquiño máis, e desde ali proxectou os seus soños cara a un novo colexio, un colexio grande, reglado, coas súas aulas. Ali estivo soñando e miraba para el. A carón súa dou fe un gran amigo, un home mestre que lle tiña unha lealdade totalmente clara, diáfana e persistente. Estoulles a falar e pido un recordo para el, don Manuel Villar Paramá. Logo, despois do desenlace da morte de don Manuel Villar Paramá, afloreceu este novo colexio xa na estrada de Irpacuntis, ali no Souto, este colexio vizoso, este colexio agarimoso, moi querido, de moi poucas aulas, pero todas moi ben levadas. Por iso, hoxe temos aquí tamén, en recordo de don Elimpio, no seu teatro, na súa creatividade e na súa ilusión, o CEIP Villar Paramá. Teléfono da amiga. Tilín, tilín. Oh, alguén me enviou unha mensaxe. A mensaxe decía así: gustaríame coñecerte, meiga. Que tal un picnic no pantano? E a meiga contestou: genial, vémonos as tres alí. Unha cita, que nervios, que me porei. Unha cita, que emoción, da candila e estación, terciopelo o algodón. Unha cita, que emoción, sombreiro alongado ou pelo alborotado. Unha cita, que emoción, decidida e atención. Ui, fíxoseme algo tarde, pero con este vestido pon máis fermosa. Colombo recto, estaría máis fermosa, en dereito ca túa variña. A meiga fixolle caso e escribeu cun solo movimento de variña endereitou o lombo. Seguiu camiñando e... de súpeto topou co coello. Vai, non pode ser así. Emprega a túa variña e arreglas a nariz, que parece unha pataca. Estarás máis fermosa. Outro movimento de variña e zas, nariz arranxada.
De novo a meiga moveu a variña, acortou o queixo, crendo que así estaría máis fermosa, como lle decían os animais. A meiga seguiu camiñando e... Ola, rato! Imagina, vou un almorzo co ogro con ese pelo, nin me fales, parece de coiro. Eu veríate mellor cun pelo sedoso con máis volumen, incluso cunha cor máis intensa, toca coa túa briña ponte ben fermosa. A meiga xa un pouco cansada do que lle decían todos os animais, por fin chegou a xunto ao ogro. Quedei para unha cita ca meiga, chegaré en calquera momento, así que vaite. Pero as meigas son eu, o esquillo, o coello, o raposo e o rato, dixéronme que así estaría máis fermosa. A min non me enganas. A meiga ten chepa no lombo, unha nariz de pataca, un queixo alongado e un pelo de coiro. Así que ti non és a meiga. Que horror, é verdade, esta non son eu. Menudo chasco. Coa miña variña, vonme a rachar. Chas, chas, genial, outra vez eu. Gústache o meu menú que preparei, querido ogro? Está delicioso. Que lle botaches? Un pouco de esquío, coello, raposo e rato. E así a meiga e o ogro disfrutaron dun increíble almorzo. E sabedes o mellor que ese día a meiga aprendeu unha lección maravillosa. Para os primeiros e primeiras que debemos estar guapos e guapas, e para sorprendernos a nós mesmos. Yeah.